A ver, chavales, aquí o gallego. O gallego que ten un problema aquí, que vai ter que poñer contrapesos, verdad? Que opinades? Que con 80 kilos eu creo que perfecto. Meto a reductora, vou lentiño e sin problema, verdad? Eu creo que sí. Está perfecto para limparlle o plato. Que va, isto é unha argallada así rápida, que teño que facerlle un carrito en condicioso. Teño que facerlle porque é moi práctico en sí, sabes? Pero teño que facer as cousas. Ben, mira, o terceiro punto, este nunca falla, nunca rompe latiguillo ni nada. Non máis que acabo co tema do soporte do cesto. E aquí andamos, hai que manter. A desbrozadora, que xa dixen aí nun vídeo, que me atrevo a dicir que é como os Barna ou Steel Forestal, en potencia, a ver, en potencia, en aguante, a ver, igual ao mellor, xa te digo que non, que te metes nun monte a desbrozar e vale, partirá, pero en potencia, xa digo, me atrevo a dicir que ten tanto como os Barna ou Steel. Más que nada, o disco xa sabemos que non lle prende, pero cando lle poso que é o fío, eso sea a erva como sea, é un fío, a ver, 3,5 ou por aí, moi ben, pero bueno, eu creo que sí, que con 80 kilos e meto o bloqueo diante, que vos parece? Creo que perfecto. Hoxe pasámonos hoxe cargando. Pero bueno, teño aquí, xe 80 kilos porque me van aí diante no ferro, sabes? Entón con 80 kilos, ainda me vai a dirección que parece hidráulica, o sea que perfecto. Que va, estad atentos que teño que facer un remolquito para el, e se lle dades un me gusta e vos suscribides, ainda así me animades. Así que veña, cuidarse.